Xa vos dixen que non vou interromper as miñas vacacións a non ser que deteñan a alguén. Mira, que faga un bolseiro e xa está. Un corte e pegado pleno tampouco é tan difícil. A que non temos bolseiros, claro. A precariedade como é. Bueno, pois arranxade como que irades, pero a min deixademe en paz. Non vou afondar xa máis na chapuza que nos levou hasta este pleno no mes de agosto, nin tampouco na falta de negociación que é a orixe de todo o problema que vamos a tratar de solventar hoxe. Porque hicieron las cosas mal. Cuando ustedes hacen las cosas mal, quien las paga son los ciudadanos de Ourense. Está moi ben que digan que isto é culpa de non negociación, pero como xa expuxo o alcalde, os presupostos son tanto de PP como a de Democracia, pero a concelleira encargada de Facenda naquel momento era do Partido Popular. Queda moi feo falar de quen non está presente. A concelleira de Facenda anterior fixo o seu traballo.